O xeo ciclo organizado polo Concello de Ourense a través da Consellería de Promoción Económica rematou esta mañana a sede de la Molinera. Nesta cuarta cita, os asistentes poideron coñecer cales son as distintas tramitacións e normativas a ter en conta a hora de afrontar un proxecto de implantación de aproveitamento de enerxía xeotérmica na nosa cidade ou rexión. Os asistentes poideron familiarizarse tamén cos pasos burocráticos e cos principais trámites na xestión da implantación nas súas empresas ou vivendas planteamos os diferentes aproveitamentos e usos que a enerxía xeotérmica pode ter en Orense. Non? Tanto desde o punto de vista de formación de empresas, como desde o punto de vista de aplicación para o usuario final, en este caso pois faremos máis fincapé na seguridade, nas autorizacións administrativas eh, eh, que hai que solicitar para poder fer este tipo de aproveitamentos. O proxecto GeoAtlantic busca, con carácter xeral, promover o uso da enerxía xeotérmica nas comunidades europeas, en especial en Ourense, por medio do desenvolvemento conxunto de ferramentas e metodoloxías que permitan crear as condicións necesarias para favorecer a transición enerxética no espazo Atlántico, a través da posta en marcha de ecosistemas locais favorables para o impulso dos recursos xeotérmicos locais. Sí, é un xacemento de baixa temperatura no cal dispomos dunha anomalía térmica no subsolo, que, pois que non no hai noutros lugares, o cual fai pois que que o aproveitamento deste tipo de enerxías renovables, que están clasificadas como renovables por a Unión Europea, pois sexa moito máis rendible e moito máis económico, non? Eso fai pues, que nesta zona se, se xunten recursos geotérmico e demanda para a calefacción, temos unha cidade de 10.000 habitantes, polo que o aproveitamento do do xacemento é a opción máis evidente e máis lóxica para para a calefacción, claro.